Hoxe, Domingo de Ramos, punto de inicio da Semana Santa que uns 2.200 millóns de cristianos celebran en todo o mundo. Ferrol, un dos lugares de Galicia onde estes días se vive con especial intensidade, acolleu esta mañá as primeiras procesións. A chuvia impediu que as confrarías de Viveiro pudesen facer o mesmo. Estas datas son tamén moi sinaladas por outros motivos para a hostalería das dúas comarcas, que reciben a visita de milleiros de turistas de todos os recunchos de España. Interese turístico internacional en 2014, un recoñecemento que chegou a Viveiro un ano antes, en 2013. A nivel económico, desde logo, notase moito desde que se declarou de interés turístico internacional que se xa viña xente, agora ven aínda máis xente. Estamos dende o ano pasado recibindo turistas, estranxeiros, sobre todo, xente de, os países nórdicos, Inglaterra, ademais, ven moita xente de esos lares. Un dos sinais de identidade da Semana Santa de Viveiro é, sen dúbida, a participación nela de prácticamente todos os seus veciños. Que hoxe hai listas de espera para aportar as diferentes imágenes das 15 procesións que organiza as 8 cofradías que conformamos a Xunta de Cofradías. 15 procesións percorrerán as rúas da cidade luguesa nos vindeiros días con imaxes de valor incalculable. En cambio, en Viveiro se quedaron sen a procesión da Borriquiña. A chuvia constante durante toda a mañá impediu que saíse para non danar a imaxe. Non obstante, a igrexa de San Francisco quedou pequena para acoller os fiéis que se deron cita para acudir á bendición de Ramos. Tamén foron moitos os visitantes que se achegaron pola carpa na que están expostas boa parte das imaxes que participan nesta Semana Santa, declarada tamén de interese turístico internacional. E comezou tamén o calendario de procesións da Semana Santa, pero no caso de Viveiro, con mal pé. A chuvia impediu saír as procesións desta localidade declaradas de interese turístico internacional dende o ano 2013. A Borriquiña tivo que quedar a cuberto o domingo a mañá e a noitiña a auga volveu caer cando saían os pasos da procesión do Ecceomo, que tiveron que regresar ao abrigo na igrexa de San Francisco. En Viveiro, os ramos e as palmas tiveron que bendicirse a cuberto. Non va a salir, non sale seguro. Non sale porque con este tempo así... A chuvia impediu a saída dos pasos da Borriquiña e a procesión fíxose no interior dos claustros da igrexa de San Francisco. É unha lástima porque eu levo moitísimos anos que sempre a Borriquita sempre saleu, entón parece que é un día que chafa moitísimo, sobre todo os noviños, aos nenos. É o día grande deles, un día que estrenan roupa, que salen coa súa imaxen da Borriquita a bendición de Ramos na plaza. É unha frustración, pero contra isto non podemos loitar. A situación repetiuse a noitiña coa procesión do Ecceomo. Xa saíran os pasos cando comenzaron a caer as primeiras pingas e hubo que regresar ao templo. Esta noite en Viveiro está prevista a tradicional tamborrada. E o tempo da Semana Santa en Viveiro é unha oportunidade única non só para participar nas procesións, senón para poder contemplar as exposicións temporais que reúnen nun único lugar a súa esplendorosa imaxinería e valiosas pezas de arte sacra. A Xunta de Confrarías reclama a creación dun museo permanente non só como reclamo turístico, senón tamén para ter un lugar onde coidar e restaurar as pezas. A Semana Santa de Viveiro é unha das máis antigas e con maior tradición de Galicia. As igrexas viveirenses gardan dentro dos seus muros unha gran riqueza artística con pezas escultóricas de valor dificilmente calculable. Temos pezas que datan desde o siglo XV hasta o pasado século de unha calidade extraordinaria. Gran parte deste valor patrimonial pódese contemplar estes días reunido en exposicións temporais. Dende hai varios anos, a maioría dos pasos están reunidos no interior dunha carpa co obxectivo non só de evitar as visitas, senón tamén de facilitar o desenvolvemento das procesións e o cumprimento dos horarios de saída. É que chegou un momento que, ao crecer esta imaxinería procesional das cofradías, xa non había cabida nas iglesias para telas preparadas para salir nas procesións. Foi un logro tan importante que hoxe a Semana Santa de Viveiro casi sería imposible de tela preparada a punto no seu momento para as procesións se non existira esta antesala de museo, esta carpa
organizada. Dende a Xunta de Confradías piden a creación dun museo permanente de arte sacra para albergar a imaxinería e ourivería de Viveiro. Sería importantísimo ter un museo non só donde expoñer, sino donde catalogar, donde poder ir restaurando, poder ir conservando todo este inmenso patrimonio, porque sería a mellor maneira de que se pudera conservar, igual que non lo deixaron os nosos antecesores, poderlo deixar nosotros tamén os nosos devanceiros, e que poden disfrutar destas pezas que ao longo da historia se foron levando a cabo e poderon chegar aos nosos días. A Semana Santa de Viveiro foi declarada de interese turístico internacional no ano 2013. Entramos nos días grandes da Semana Santa, os días grandes para as procesións, sobre todo Ferrol e Viveiro, onde esta celebración está declarada Festa de Interese Turístico Internacional. As confrarías apuran uns minutos para que todo este perfecto, cos dedos cruzados para que o tempo acompañe. Unhas procesións que son posible grazas ao traballo de moitos. Tamén en Viveiro está xa todo preparado para as procesións máis importantes desta Semana Santa. Está ali cos cofrades Pedro Rielo. Contanos, Pedro. Todo listo en Viveiro para as 3 procesións que sairán neste Xoves Santo ás 8, 10:30 dende a Co, dende San Francisco, e logo ás 10:30, ás 12:30 dende a Capela da Misericordia, xa na outra beira da ría, con imaxes, con tallas, como as 3 negacións de San Pedro, o Calvario ou a imaxe da Última Cena inspirada en mariñeiros de San Cibrao. Unha Semana Santa declarada de interese internacional que ten as súas orixes no século XIII e que se pode coñecer entrando no seu museo. A Semana Santa de Viveiro é unha das máis antigas e con maior tradición de Galicia, e as igrexas da cidade gardan dentro dos seus muros unha gran riqueza artística con pezas escultóricas de valor dificilmente calculable. Dende hai anos, a maioría dos pasos están reunidos no interior dunha carpa co obxectivo de invitar as visitas e facilitar o desenvolvemento das procesións. Dende a Xunta de Confrarías piden a creación dun museo permanente de arte sacra para albergar a imaxinería e ourivería de Viveiro. Poder ir restaurando, poder ir conservando todo este inmenso patrimonio, porque sería a mellor maneira de que se pudera conservar, igual que non lo deixaron os nosos antecesores, poderlo deixar nosotros tamén os nosos devanceiros, e que poden disfrutar destas pezas que ao longo da historia se foron levando a cabo. A Semana Santa de Viveiro foi declarada de interese turístico internacional no ano 2013. E tampouco puido sair á rúa a procesión do Santo Encontro de Viveiro. Aínda así, celebrouse no interior da igrexa de San Francisco, na que centos de fieis reviviron as últimas horas da vida de Xesús. Ao longo de todo o día e a pesar da choiva, Viveiro seguirá celebrando numerosos actos religiosos propios da Semana Santa. A chuvia tamén impediu que saíse a procesión do Santo Enterro polas rúas de Viveiro, pero neste caso os actos religiosos e a representación celebráronse na igrexa de San Francisco. Os fieis e os turistas ateigaron o templo nunha nova escenografía das derradeiras horas de Xesús. A igrexa de San Francisco acolleu o Santo Encontro, un dos actos principais da Semana Santa de Viveiro. Centos de fieis e de turistas ateigaron o templo dende o comezo da mañá para asistir á representación do tránsito de Xesús coa cruz e dos seus encontros con San Xoán, coa Virxe María e coa Verónica. O momento do abrazo coa Virxe é o máis emotivo para os fieis. Están sufriendo el dolor. Malia que a chuvia impediu que a procesión puidera desenvolverse polas rúas da cidade, a maioría dos asistentes e participantes considera que a representación no templo foi todo un éxito e que o máis importante é a implicación de todos os vivairenses. Un pouco de pena, sí, pero bueno, aquí resultou maravilloso. O encuentro tamén resultou quizá máis íntimo, pero bueno, foi unha pena que non fora na plaza, porque non se cabía na iglesia. O espectáculo é distinto completamente, entendes? Pero na iglesia é moi bonito tamén, é máis pequeniño, claro, pero é unha pena, pero bueno. É todo o povo que participa. En Viveiro todo é rarísimo que haxa xente que non pertenezca á cofradía tal, á cofradía cual. Normalmente están en todas as cofradías casi todo o mundo. A procesión do Santo Encontro está organizada pola Venerable Orde Terceira de San Francisco. A talla de Cristo, coñecida como a que cae, data do século XV, mentras que a da Virxe, as de San Xoán e a Verónica, son de mediados do XVIII. Todas elas están articuladas para dar máis sensación de realismo. No que tamén
tamén coinciden todas as persoas que participan no Santo Encontro e no feito de que a Semana Santa de Viveiro ten cada ano máis afluencia. Si, home, moito. Cada día máis xente, moita máis xente, e depois mellorase moitas cousas nas imágenes. Hombre, intentamos eso, que cada vez mellor. Eso que intentamos. Si, notase moitísima xente dentro do pueblo, prácticamente están as hostelería, hoteles e todo isto está a tope. Malia chuvia, os actos van continuar en Viveiro ao longo de todo o día co sermón das 7 palabras, o desencravo, a procesión do Santo Enterro, a da Paixón e a dos Caladiños. Tamén hai oficios previstos para toda a fin de semana. E igual que en Ferrol, en Viveiro, os actos religiosos trasladáronse a Cuberto, así que a representación do Santo Encontro foi moito menos multitudinaria. Bueno, de momento a chuvia tamén impediu que se celebrase a procesión do Santo Encontro de Viveiro, pero os actos trasladáronse ao interior, á igrexa de San Francisco. Jesús coa cruz e os seus encontros coa Virxe, co San Xoán e coa Verónica. Iso é o que se representa na procesión do Santo Encontro de Viveiro, que este ano, por causa da chuvia, non puido saír ás rúas e celebrouse na igrexa de San Francisco. Centos de fieis ateigaron o templo dende o comezo da mañá, ansiosos por ver as figuras articuladas que datan dos séculos XV e XVIII. O abrazo entre Cristo e a súa nai é o momento máis emotivo do acto, o que ninguén quere perder. Este momento están sufriendo el dolor. Malia ter que trasladar as celebracións ao interior da igrexa, asistentes e participantes creen que o acto foi todo un éxito. Si, home, moito. Cada día máis xente, moita máis xente, e depois mellorase moitas cousas nas imágenes. Hombre, intentamos eso, que cada vez mellor. Eso que intentamos. Si, notase moitísima xente dentro do pueblo, prácticamente están as hostelería, hoteles e todo isto está a tope. A procesión do Santo Encontro está organizada pola Venerable Orde Terceira de San Francisco. Malia chuvia, os actos da Semana Santa van continuar ao longo de todo o día co sermón das 7 palabras, o desencravo, a procesión do Santo Enterro, a dos Caladiños e a da Paixón. En Viveiro, o CEO quixo concederlle á Virxe da Esperanza a posibilidade de saír á rúa en procesión. Despois dunha xornada cun tempo ben desapracible, a ansiada procesión puido celebrarse. Cando non pasaban máis ca uns minutos das 7:30 da tarde e co ceo prácticamente despexado, a procesión da Esperanza e da Resurrección deu comezo ao seu traxecto polas rúas de Viveiro. A Virxe da Esperanza saiu, como sempre, acompañada de mulleres. Hoxe é domingo de Resurrección, festa de Pascua para os cristiáns, a máis sinalada de todo o ano. Ferrol e Viveiro, as dúas capitais da Semana Santa galega, culminaron os seus actos festivos coas procesións na honra de Xesús resucitado. Tras condicionar parte dos actos do xoves e o Venres Santo, o tempo volveu a acompañar, o que facilitou a asistencia de centos de fieis. Viveiro celebrou esta mañá unha das súas procesións máis solemnes, o Encontro da Resurrección. Sale o Santísimo en procesión, agora pola calle, e vamos hasta a Plaza Mayor. E na Plaza Mayor está San Juan, ou sea, aparece San Juan, e entón ao ver o Santísimo sale a outra calle, unha boca calle, avisar á Virgen de que está Jesucristo resucitado. É importante o Viernes Santo, que cando morre por nosotros, pero cando resucita iso non fai calquera, ten que ser Dios o que resucite, non os homes. Como a cada ano, a Confraría de Nosa Señora do Santísimo Rosario foi a encargada de organizar o acto. Para os participantes na procesión supón todo un honor e unha tradición. Desde moi pequeniño, comenzaría con 14-15 anos, teño 44, pois nada, desde 30 anos máis ou menos, levarei. Levo participando 28 anos, menos 2 anos ou 3 que non poide. Despois de percorreren as rúas, o encontro da Virxe co Santísimo produciuse na Praza Maior, ante a atenta mirada de centos de fieis. Eu son daqui, pero nacín aquí, pero eu resido fora. E veño todos os anos á Semana Santa. Para min díceme moito. Esta procesión facíase antes no atrio de Santa María. E agora trouxeron para aquí. Bueno, faise máis solene. É que tratan de mellorar todo porque estamos nunha Semana Santa internacional. Coas procesións desta xornada, Viveiro remata unha Semana Santa na que o bo tempo acompañou a maioría das celebracións.